Concentración da Seguridade Privada contra o ERE de extinción en Securitas, que suporá o despedimento de 19 traballadores na provincia de Pontevedra e 21 na da Coruña. Desde a CIGA Servizos rexeitan as pretensións da empresa, argumentando que se están a realizar horas extra. Neste momento, pois, a empresa está facturando horas extras e entendemos que non é necesario a realización deste ERE. Ademais, pretenden aplicar o artigo 41 do Estatuto dos Traballadores, que implica incremento de xornada e recortes salariais. E, ademais, a pretensión que teñen é a aplicación do artigo 41 do Estatuto, ou sea, a reducción de todos os dereitos e recortes tanto ao incremento de xornada e ao recortes salariais. Traballo sí, despido no! Traballo sí, despido no!